concreto no día de hoxe. Tamén sei, señor conselleiro, e sei que vostede o sabe, que están traballando, e por eso se enferman, sin os debidos materiais de traballo. Sei perfectamente que acaban de licitar as camas. É certo que acaban de darse conta de que xunto coas camas había que licitar os colchós, e sei que tamén acaban de licitar os colchós. Pero o que sabemos, señor conselleiro, nese material que están demandando as traballadoras, e que é vital para poder mover, por exemplo, na resistencia asistida de Oleiros, as persoas que están efectivamente asistidas, que non se poden mover, que pesan máis de 100 kilos, precisan de guindastres e de material absolutamente imprescindible para poder prestar este servicio con a debida calidade. O certo verdade é que, ata o día de hoxe, non hai licitado ningún destes materiais, por tanto, as traballadoras siguen prestando as súas funcións nestas condicións, que, insisto, son lamentables, e que un día imos ter un problema grave. Tamén é certo que os recortes o perciben, como lle decían, os usuarios e as usuarias. Estamos, pois, nun recorte, a pesar de que o negue o Partido Popular, no que, como coñecerá, se están restringindo os cueiros, as persoas asistidas, as persoas que o precisan, tan só a 4, señor conselleiro. E estos son datos certos. Se vostede non confía na miña palabra, ten as traballadoras arriba para que yo podan sinalar. Pero non somente son esos recortes, es que son esos recortes, por exemplo, en monitores que permiten que polas tardes estean absolutamente sin facer nada, pois centos e centos de usuarios, de persoas usuarias que teñen dereito a un trato digno, señor conselleiro. Ou estamos a falar de que non poden facer outro tipo de tarefas, sair polos recortes que teñen practicado no transporte que antes tiñan. Ou estamos a falar, e as quero mostrar, señor conselleiro, das situacións nas que se atopa este centro. É do 2003, é o CAP da Coruña. Isto é un centro, como ve, chove, e teñen que ver, as traballadoras teñen que poñelo así. Estas fotos son de hai nada. Vostede pode ir ali e comprobalo. As imaxes falan por sí mesmo. Eu non sei se isto é falar de servicios públicos tercermundista, pero parece que por aí andamos. Ou tamén, señor conselleiro, a situación do CAP da Coruña. Dende que tivemos este siniestro, así está, señor conselleiro. Isto é indecente, se me permiten a expresión nesta Cámara. É que un día sí que vai pasar algo grave. É que vostedes saben que están transitando por aquí persoas con enormes dificultades. É que estamos privando materialmente de dereitos fundamentais. Isto é real. Non é que seña unha imaxe nin unha película, é real. Non lle falo de como está a rampa, señor conselleiro, porque isto foi cando rachou, non? Isto é como sigue na actualidade. Bueno, pois nos creemos que esta situación, dende logo, é deplorable. Somos conscientes de que acaba de chegar, e somos conscientes de que onte tivo unha xuntanza cos traballadores ou cos representantes do persoal, señor conselleiro, pero somos conscientes tamén de que vamos a acabar nun pleito novamente. Digo isto porque nos gustaría que vostede nos explique por que non dan as instruccións do que deben de ser as carteleiras, que tiñan que estar xa fixadas antes de decembro por escrito, señor conselleiro. Digo isto porque nos ten que explicar alto e claro, se vostede vai a garantir para ter unha nova política social que deroguemos esa suspensión do artigo 19, ou senón que nos digan por escrito cales van a ser as condicións nas que van a traballar as persoas que sustentan un servicio fundamental no século XXI e que, insisto, se están a enfermar. Por tanto, señor conselleiro, na interpelación formulamos, como sabes, 7 cuestións. A primeira delas, se vai negociar, falamos de negociar, non falamos do que fixo a señora Mato atado agora, se vai negociar as carteleiras para este ano. Quedan poucos días, vou rematando. A segunda, se vai a cumplir co compromiso do novo material, particularmente os guindastres, dos que non hai coñecemento que se vayan a licitar. Tamén, como avalía esa perda de calidade asistencial derivada justamente desa falla de material preciso. Se se compromete esta consellería, agora que é novo vostede, a ver se mudan tamén as políticas, a cubrir todas e cada unha das baixas, que non vivamos o que vivimos con normalidade nestes centros. Tamén, se vai derogar a Lei 1/2012 e manter en vigor o artigo 19 do 5º Convenio Colectivo, e tamén, respecto ao lamentable estado do centro que lle acabo de ensinar en imaxes, se está vostede, se pode comprometerse aquí hoxe a dicirnos que é o que vai facer. E remato xa, queda unha única pregunta que a ten por escrito e espero a que vostede me conteste. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz.